esta actividade forma parte dun ciclo que chamase Encontros con a Historia e que se está a facer na cidade de Lisboa, na Nova Acrópole, ou seja, é a Nova Acrópole quien faz, que tenta trazer temas do pasado de Portugal, mas tentando facer dun modo un pouco vital, un pouco desde a filosofía da historia. Quer dizer, o ser humano podemos afirmar que ten como tres dimensões. Numa dimensão é ele en sí propio, unha dimensão ética, é o conjunto dos seus valores interiores. Noutra dimensão é a relação que ten con o outro, que determina o que podemos chamar sociopolítica, ou unha dimensão de convivio, unha dimensão onde ele é unha parte, como se fosse unha pedra dunha pirámide, ele é parte dunha pirámide, o sea, ele é pedra, ele é parte dunha pirámide, mas ao mesmo tempo é como se os seres humanos fósemos barcas que vogan no tempo. O sea, o ser humano ten na súa intimidade unha dimensão histórica, necesita deixar unha marca no tempo, necesita dun modo ou outro facer historia, necesita sentir que o paso pela vida foi justificado, que hubo experiencias suficientes como para dizer que a alma está satisfeita do seu paso pelo tempo, ¿no? Pela vida. Ben, esta necesidade de facer historia ou este encontro con a alma de historia ten moito que ver con o encontro dos acontecimentos, dos mitos aínda, das visões. É como se dixésemos, é necesario alimentarse de historia para facer historia. O sea, é necesario primeiro viver os acontecimentos, viver os impulsos, as vontades, viver o que é historia, o que entendemos por historia, para sentir moitas veces a necesidade tamén de deixar unha marca, de tamén cabalgarnos tamén ese cabalo. Non basta ver cabalgar, nós tamén queremos cabalgar. Non basta ver lutar, nós queremos lutar. O sea, esa dimensão de encontro con a historia. Pensen que a historia, e sirve isto como introdução do ciclo, non só da actividade de Alfonso Enríquez, a historia podemos entender por ela a suma do coñecimento ou a suma do pasado humano ou tamén a suma do coñecimento que temos do pasado humano. Tamén podemos considerar a historia como mestre de vida, ou seja, é Magister Vitae, ou seja, é aquilo que ensina en base ás experiencias do pasado para non repetir os mesmos erros, con a famosa afirmación daquel que non se lembra da súa historia está condenado a repetila. E tamén podemos ver a historia un pouco no sentido que daba o filósofo romano Cícero. Podemos entender a historia como o vento, daí a expresar os ventos históricos, o vento do destino que impulsiona a alma humana, ou a humanidade, ou as civilizações, ou aos povos. Este é un sentido moito misterioso porque desta perspectiva a historia non estaría ligada ao pasado, mas ao futuro. O sea, a historia sería aquilo que se é empurrado a facer. Nós temos moitas veces expresado en Napoleón, por exemplo, a historia me levou a facer isto. A historia non é a suma do pasado, a historia é aquilo que a historia reclamaba de él. É como se certas persoas fosen reclamados pela historia para facer coisas. Entón, desde ese sentido, a historia sería a forza que empurra o destino humano. Desde ese sentido, a historia sería como o que os orientais chamaban o karma, quer dizer, o karma representa a lei de causa e efecto e é cando as causas desequilibran a balanza da pura armonía, da perfecta armonía, surge unha necesidade de retornar de novo a que a balanza retorne de novo ao equilibrio. E as forzas históricas, todas elas estarían vinculadas á necesidade de retornar ao equilibrio. O entendemos que toda suma de crímenes, de brutalidades, de crueldades, de todo o que vemos no pasado humano, que é unha reflexão da propia alma humana, todo o que sucede no tempo é unha expresión da alma humana. Igual que todo o que sucede na sociedade é unha expresión de nós. O sea, a sociedade non é un ente abstracto, sino é a suma de nós. E geralmente as doenzas da sociedade son doenzas de cada un de nós, e en certo modo o que sucede na historia é a expresión no tempo dos propios erros e virtudes
da alma humana. Entonces, desde esta perspectiva, nós muitas veces vemos procesos que nos deixan pasmados, no? pela súa força, pela súa inclemencia, muitas veces, pela fatalidade que trazen detrás de sí. E, no entanto, muitas veces se ven os dedos da historia lá. Quer dizer, son elementos onde é como se a historia estuviese a empurrar o destino humano en determinada dirección. E aquí nos encontramos con un dos temas máis difíciles, máis perigosos tamén, se se entende mal, que é o tema das encarnações da historia. Habría gente que quizás, eu considero a Alfonso Enríquez no número destas persoas, habría gente que, en certo modo, renuncian até tal punto a súa vida pessoal, renuncian até tal punto aos fins da felicidade propia de unha persoa normal e facen tal esforzo de vontade e, en certo modo, son asinalados pelo tempo, non é só unha cuestión que surge desde o íntimo dele, mas son asinalados pelo tempo, neste caso por ser fillo de conde, ¿no? E con posibilidade de ser rei, que se converten en encarnações da historia. Quer dizer, é como se estas persoas canalizasen as correntes eléctricas que retornan o equilibrio das sociedades e impulsionan para a frente a evolución das civilizações. E por veces se saen fora dos parámetros do que sería unha persoa simplesmente boa. E poden facer coisas que son moito difíciles de entender, non tanto na súa época, quer dizer, é necesario entrar nunha época para entender o que face os actores desa época, mas que é moito difícil non julgar o que facen, mas tamén é moito difícil julgar ben, porque son outras épocas, outras circunstancias, e porque esta gente, en certo modo, asume o karma, o sea, asume a fatalidade de un pobo, o sea, se converte na encarnação dese pobo, e carga sobre él as súas decisões que, pelo que considera ben dese pobo, son decisões moitas veces que unha persoa normal non sería capaz de tomar esas decisões. O sea, persoas normais non seríamos capaces de tomar decisões tan difíciles, tan duras, tan terribles, ou asumir unha misión non só tan difícil, mas que hai que pasar por cima de todo para cumprir esa misión. Claro, aquí o tema dos restos fins, restos medios, é un tema moito delicado, por iso o tema das encarnações da historia é un tema filosóficamente moito delicado e moralmente moito delicado, e hai que ser moito prudente. Mas é certo que vemos persoas que, en certo modo, van abrindo o camiño da historia, abren o camiño. A un filósofo, Dion Crisóstomo, un dos máis grandes oradores da antigüedade clásica, romana neste caso, que dicía: a montaña da realeza e a montaña da tiranía son moito semellantes desde longe. O sea, vistas desde longe, son diferentes para aquel que se aproxima a elas e, sobre todo, comienza a subir unha delas, se dá conta que son moito diferentes. Mas moitas veces non é difícil saber se estas persoas eran uns genios ou eran uns locos. O sea, se eran uns auténticos heróis ou eran uns auténticos tiranos. E é difícil saber, é moito difícil. E temos que julgar moitas veces a árbore pelos frutos, pelos efectos. E temos que julgar tamén as persoas con os seus acontecimentos en relación con quen, de que xente se rodeaba. O sea, un herói se rodea dos amigos do herói. O sea, o que vemos nas aventuras heroicas, que sempre que aparece un grande herói, se rodease de almas grandes, de almas heroicas, de almas brillantes, generosas, valentes, entregadas. Un tirano rodéase de sombras. Un tirano rodéase de espectros, rodéase das formas dos fantasmas dos seus desexos, do seu egoísmo, e finalmente fican sós, sempre sós. Entón, há certa forma de calibrar e de ver, mas cando vemos o rumo dos acontecimentos e a brutalidade deles, moitas veces temos moitas dificultades, evidentemente, e nos gera tormentas internas. Si queremos entender o proceso, si queremos ser espectadores ausentes, non há problema, mas si queremos entender, gera en nos certas tormentas. Curiosamente, a palabra historia na Grecia é unha palabra que no dicionario de grego é unha palabra quasi orfa, quasi que non ten poucas compañeras. É como se fose unha palabra importada. O sea, hai algunhas palabras que derivan de historia, mas historia aparece así, directamente. Y a un historiador macedonio, un historiador y un filólogo,
do século XX, principio do XXI, finais do XX, que num artigo que lia moitos anos, dicía, non me lembro do nome del, mas dicía, curiosamente, en macedonio, a palabra historia é o nome do deus das tormentas. O sea, como, quizá, non terá sido usada esa palabra como as forzas que moven o tempo, o sea, como o deus das tormentas é o deus que rige, é como Wotan, germánico, como Zeus, ¿no? na Grecia, ou como Júpiter, é aquel que goberna a humanidade, mas a goberna con rayos, non a goberna con flores. O sea, goberna indicando un modelo a seguir e indicando grandes transformacións cando é necesario facer estas transformacións. E nos encontramos sentados como si a alma da humanidade fose unha especie como de estatua que temos que forjar entre todos e que por veces, e sigo o exemplo de unha filósofa que fala desta obra, desta imagen, desta metáfora, diz, e por veces as ferramentas que temos para construir, para esculpir esa estatua, chega un momento que fican gastas e já non prestan. Entón son necesarias, non podemos deixar de esculpir a estatua e non podemos dixar, pois non sigo. E tamén non podemos restaurar moitas veces as ferramentas porque ya non dá para iso e son necesarias novas ferramentas. É como se os actores históricos e as formas que usan filosóficas, de asao, estruturais, ou seja, sociopolíticas, como se fosen ferramentas para traballar a alma humana. E cando a alma da humanidade, esa estatua, fica que ya no se pode mellorar máis con esas ferramentas, son necesarias novas ferramentas. O sea, unha forma civilizatoria faz evoluir a alma da humanidade ou dun grupo humano, X. E pasa un momento determinado e ya non sirve. Ya comeza a ficar bella esa forma. E chegan outras formas que son, por veces, moito peores, que son moito máis rudes, que son máis que funciona. O sea, que aínda se pode continuar a traballar con esa estatua que estaba a medio construir. Entón, nos vemos eso na historia moitas veces. O sea, por exemplo, a legislación romana e o Imperio Romano, a civilización romana, era infinitamente mellor que a germánica, que a goda, que todos os povos bárbaros. De facto, o mellor das nosas sociedades, ou moitos dos elementos das nosas sociedades, son a herenza das institucións romanas. Mas é un momento onde a xente que está a habitar ese palacio de institucións feito, non responde, non se deixa afectar jamais por iso. Quer dizer, chega un momento que a degeneración dos cidadáns romanos, no século IV, por exemplo, e V, era tan grande que non reagían, se tiña convertido nunha sociedade de consumo. O sea, Roma, desde Augusto, comeza a convertirse nunha sociedade de consumo, pouco a pouco, lentamente. E no inicio Roma servía ás provincias, mas no século II, III, ya no sirve. Roma es como una especie como de buraco negro que se traga todo. O sea, se traga todos os bens, todo o trigo que ven de Egipto, todo, e non dá nada. O sea, impostos, mas non dá nada en contraprestación. Evidentemente, cuando as almas humanas, os grupos humanos de almas humanas chegan a un degrau así, é necesario que sean avalados, é necesario que exista un terremoto político, social, histórico, terremotos que façan que a xente acorde e que surjan novas formas que quizás non son tan perfectas, mas que pouco a pouco poden chegar a mesma perfección das anteriores e, en algún momento, se acaso, superar as anteriores. E o que vemos no percurso da historia humana. Entón, que vamos a ver un pouco con Alfonso Enríquez é iso, porque a sociedade islámica era moito mellor, moito máis avanzado en todo que a sociedade goda, ou que a sociedade da Reconquista ou da... Bueno, a palabra Reconquista é do século XVIII, a palabra original era restauración. Mas tamén esa palabra se usa para outro período histórico. Entón, vamos ver que, en certo modo, no mismo o mundo árabe do imperio ou da época omeíada, onde había unha armonía, non sei, as ciencias, as letras, a arquitectura, a ingeniería, a poesía, o estudo, a botánica, vamos, a oratoria mesma, todo se tiña desenvolvido dunha forma excelente e había unha grande unidade entensao, unha unidade tensa, mas había unha grande unidade, que era o imperio, ¿no? Omeíada, que abrangía prácticamente toda a península, mas cando eso se rompe e aparecen os estados taifas e fican os almorávides a cargo, eles son máis fanáticos, non ten
esa ecuanimidad e esa grandeza de instituciones que se tiña antes. E se a ten é porque heredaron as instituciones que viñan dos omeyádas. E iso dura, unha institución pode durar por inercia até 300 anos, perfectamente. E depois deles, pues surge a tentativa de reforma de un Ibn Casi, por exemplo, un dos grandes personaxes e descoñecidos geralmente da historia da península de Portugal. Portugal estaba a nacer nese momento. Ibn Casi, mas depois non se consigue e entran os almohades desde Marrocos, sustituyen a los almorávides y establecen otra vez un clima de fanatismo, de terror, bueno, evidentemente, y las sociedades comienzan un proceso de egoísmo, de falta de solidaridad y de desencontros. Vamos a ver, por ejemplo, cuando se produce o cerco de Lisboa, Lisboa pide ayuda, Lisboa islámica, pide ayuda a todas as cidades próximas porque estaban a morrerse de fome e todos os castelos próximos, o castelo de Sintra, de Almada, de Palmela, os castelos que estaban máis próximos, non, ninguén responde, estaban aterrados. Claro, lógico, había un exército de 30.000 soldados, 15.000 cruzados, máis ou menos outros 15.000 soldados portugueses, sí, mas si nunha sociedade una ciudad pide ayuda y a otra no está dispuesta a dar, primero hay que saber lo que pasó. O sea, que cuando caíse Lisboa iban a caer todas las otras. O sea, eso era un castelo de naipes. O sea, una vez caída Lisboa, y efectivamente, una vez caída Lisboa, bueno, algo más no fue preciso ni lutar. Directamente se fuyeron na noite. O sea, ficaron los castelos vacíos. Cuando caíse o centro de gravedad que había la que era gigantesco, que era Lisboa, pues todos los otros caen. Entonces, tú tienes que ayudar, y ainda que vayas a morrer, tienes que ayudar. O sea, solidaridad, porque faz una sociedad os vínculos de solidaridad que existen entre las persoas. Cuando desaparecen estos vínculos de solidaridad, a sociedad é aparente, mas no es real. O sea, no es real porque cuando há verdaderamente un problema, no há un tejido. Eso, o tejido é unha fantasía. E é o que pasó. O sea que eso fue o producto de 2-3 séculos de eventos de fanatismos, de eventos de egoísmo, de medo. O medo é o peor de todo. Entonces, con ese medo, pues nos ayudó a Lisboa, sabiendo que no ayudando a Lisboa, finalmente iban a caer todos os castelos que estaban próximos a Lisboa. E é o que sucedeu. Entonces, o que vemos é unha sustitución, en certo modo, de unha forma de viver por outra. Evidentemente, os godos, que eran como se llamaban aos reis, os que foron expulsados pelo avance islámico, pensen que os visigodos quasi medio escravizaron aos hispano-romanos. O sea, os visigodos eran un núcleo moito pequeno que gobernaba de forma militar e usando un pouco as institucións romanas e as súas institucións jurídicas, unha mistura así difícil, mas que era caótico. O sea, a Edad Media non pasou pelo Islán no século 8, 9, 10, 11. Comenzó a llegar a partir de 12, 13, 14. En cuanto que a Edad Media europea, a partir del século V, VI, VII, VIII, nono, décimo, eso es oscuridad total. O sea, oscuridad institucional total. O sea, todo desapareció, todo ficó congelado. Entonces, claro, realmente os godos, o sea, os cristaos, que agora queren recuperar outra vez a península, ya non son os mesmos de antes. É outro impulso novo da sociedade. É un impulso que, en certo modo, é fresco, porque aínda que a gente era brutal, o sea, a que ver, o libro das cruzadas vista desde os árabes, os brutais eran os cristaos, eran totalmente brutais. Mas había unha certa ingenuidade e unha certa pureza que facía como de limpeza de institucións. O sea, era un pouco o que pasó con Roma e os visigodos. O sea, os visigodos, cuando cae o Imperio Romano, os visigodos estaban en tal grado de descomposición moral que os visigodos, aínda que eran moito retrasados institucionalmente, en comparación, eran dunha pureza, respetaban a palabra, honraban a palabra. Honrar a palabra era unha cosa moi importante. Bueno, entón, vamos a comenzar con esta perspectiva. Esta é un pouco a idea destes encontros con a historia e para poder entender un pouco este proceso da historia. Entón, o que vamos a ver é, ya na plena época da Reconquista ou da Restauración, era o termo original, que se dá, pues, desde Asturias e van avanzando diferentes reinos que van nascendo, ¿no? O reino de Aragón, o reino de León, o reino de Castela, que surge depois,
depois Galicia surge como un condado. É un proceso de varios séculos onde se va lutando contra os moros. É unha luta. Pensen que son séculos en guerra, o sea, no había cuestiones morais, no había problema moral en ir lá, y as rachias eran continuas entre ambos os bandos. Rachias de chegar, sair do castelo, avanzar 30-40 kilómetros e expolio, robo, rapto e conseguir persoas para facer escravos. Eso facían os dois bandos. E era normal, porque sucedía un pouco que sucede en povos que están en guerra. Cuando hai povos que están en guerra, o enemigo é subhumano, non é humano. O sea, o enemigo é enemigo de Deus. E os propios musulmanes chamaban aos cristaos, chamaban enemigos de Deus. E os cristaos chamaban aos musulmanes enemigos de Deus. Con lo cual, a alguén que tú chamas enemigo de Deus, ya podes facer o que queras con él. Pero un enemigo de Deus, Deus va por justicia contigo. Entonces, é unha mentalidade de guerra, o sea, son povos en guerra, que estiveron quase 400, bueno, na época de Alfonso Enríquez, ya temos 400 anos en guerra, o sea, 400 anos, imaginen, 5 xerasoes por século, son 20 xerasoes en guerra, o sea, non coñecían outra coisa. O sea, eles eran os enemigos, o sea, cada un deles eran os enemigos. Para os islámicos, os cristianos eran os bárbaros, porque na realidad, a nivel de cultura, eran os auténticos bárbaros, ninguén sabía ni escribir, ni os reis sabían escribir. E desde outro lado, os outros eran o povo, pues Mahomé era considerado o grande demonio que tiña feito tiña creado ese monstruo que estaba repartido por todo. Con esa mentalidad, é lógico que os enfrentamentos eran enfrentamentos, no había problemas de conciencia. O sea, cuando llegaban a unha fortaleza e asaltaban a fortaleza, salvo que se tivese pactado o contrario, mataban a todos, se acabó. E iso para nós é moito difícil de entender. É contrario a nosos principios, é contrario a nosa moral, mas non podemos entender sin entrarla. O sea, sin intentar entrar na súa mente. Eso era dos dois. Por outro lado, cando se pactaba algo, non cumplir o que se pactaba, eso era aberrante. Até o punto, ainda que moitas veces se saltaron os pactos, claro, cando interesaba, mas ainda así, os pactos continuaban a ter algo de sagrado. Unha coisa que se recrimina a Alfonso Enríquez é que se saltaba todos os pactos. Mas, primeiro porque él tiña un sentido de misao e cumplir esa misao fose como fose. E cando él era obrigado a pactar pelo imperio das circunstancias ou pelo imperio da subyugação, él é como cando unha persoa é obrigada a jurar e jura con... Y dices, sí, tú me obligas a jurar, pues me tienes esa espada metida aquí. Muy bien, yo juro. ¿Qué quieres que yo diga? Yo digo, mas cuando tú te vayas, él continúa a lutar contra ti. Y eso fez muchas veces Alfonso Enríquez, e aínda na súa época era audaz. O sea, se iso era unha cosa normal da súa época, aínda na súa época a audacia de Alfonso Enríquez, mas non só con os musulmanes, con Alfonso VII, con a propia Teresa, con a súa mae, con a propio Fernando II, o sea, era cuando él era obrigado pela forza das circunstancias a pactar, pactaba sabendo que cuando tuviese oportunidade iba a quebrar esos pactos, porque era fruto das circunstancias, non era como dizer, non é un pacto feito, é un pacto por subyugação. É como unha persoa que ten que jurar fidelidade con unha espada posta no pescozo. Pues jura fidelidade relativa, o sea, jura entre aspas, ¿no? Hasta que se termina esa fidelidade. Bueno, eso tamén temos que entender esos procesos históricos. E cando entran, más por exemplo, cando se pactaba, él era totalmente respetuoso dos pactos e él teve que facer esforzos moito grandes no cerco de Lisboa, pensen que había 15.000 cruzados que tiñan chegado do norte de Europa, de Inglaterra, Normandía, de Flandes, de Alemania, e estaban lá pela cobisa, que esa outra. Outro dos elementos da historia que nos deixa pasmados, claro, é porque non a mente é a que faz o equilibrio das coisas, é como se fose a mente a que pega todos os impulsos e tenta dar unha forma aos impulsos que viven no noso ánimo. Mas sin mente non há ese modelador e suceden coisas
tú ves escenas de auténtica entrega, de devosao, de lealtad, de generosidad, de estar dispuesto a morrer por una boa causa, por fidelidad, o sea, ves elementos heroicos, divinos quasi na alma da gente, e justamente depois, o sea, 10 minutos depois, un impulso de cobiza que mata, vamos, ao irmão si se leva unha moediña que non se tiña que levar. O sea, é como se pasase do heroico ao animal sin intermedios, o sea, non hai intermedios. O sea, era almas heroica animais. Y es terrible porque cuando nos, que somos, entre aspas, muy civilizados, entre aspas, leemos esta cosa, ficamos pasmados. Preparando este tema, refletiendo un poco sobre él, decía, es que nos es difícil juzgar a los séculos pasados, especialmente estos séculos duros de guerra, llevan 4 séculos de guerra, con a nosa mentalidade. Mas tamén esta gente podía vir cá e facernos un juízo. O sea, igual que nós o podemos facer a eles podían chegar ao presente e dizer julgamento ao século XX ou ao século XXI. Vamos a facer un julgamento. E quizás non ficaríamos moito ben parados en comparación con eles. O sea, por moito brutais que fosen e cruéis moitas veces, nós temos outros defectos. Quizás non teñamos ese, mas temos outros terribles, terribles. O primeiro que dirían é, vocês ficaron estupidizados. O sea, a gente está estupidizada, está como... Dice, nós éramos capaces de lutar a morte por ter, non sei, cualquiera das cousas que vocês ten sin facer o máis mínimo esforzo. Mas se nós tivésemos conciencia de que non nos ia dar a felicidade e que íamos a ficar estupidizados por tantas cousas, quizás pensaríamos de outro modo. O sea, temos acceso a todas as bibliotecas do mundo con un computador, temos acceso a todos os sabios, temos acceso, e como dicimos muchas veces pasamos horas y horas vendo aos gatiños como mían. Miau, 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 miau. E eu faço tamén, quer dizer que eu non saio fora do... E deixamos, por exemplo, que formas tipo culturais, non son culturais, formas oscuras, auténticos vampiros da alma humana, estellan na nosa sociedade camiñando de un lado para outro e modelando as persoas e converténdoas en bestas, pues, e o deixamos. O sea, é como dizer, a cultura é libre, isto é unha sociedade de mercado, cada un pode facer o que quera e cada un pode ouvir e ver o que quera. E eles dirían, mas como cuidan voses a vosa juventud? Como cuidan? Como cuidan as almas? Para vocês, todo vale. A hipersexualización que existe en todo. Por certo, generalmente eso precede a unha descomposición das sociedades. Esa hipersexualización que é unha forma de materialismo, é materialismo, en definitiva. Eles chegarían e dirían, mas vocês ficaron convertidos en sátiros ou qué? O sea, todo gira en torno do sexo, todo, e además das mil formas máis subtis. Bueno, e podrían seguir, e veríamos que nos poden facer unha lista de coisas que serían para eles totalmente insufríveis, o sea, inaceptables desde cualquier... Vamos, si nos levasen a súa época, ficábamos locos da súa crueldad. Si truxesen a nosa época, ficaban locos da nosa estupidez. Eu non sei... E da nosa falta de finalidades e de que non ter nada que seja sagrado. Non há nada sagrado. E você por que viven? O sea, qual é o objetivo das súas vidas? O objetivo é estar cómodo? Mas eso é un objetivo? Eu luto pelo rei, eu luto por Deus, eu luto pela miña dama, eu luto por... E morro por eles. E además o demostraban. O luto pelo que desejo, mas luto a morte. Cuando os propios cruzados chegaban e lutaban a morte por conseguir, si acaso, un trofeo de oro, un trofeo, mas lutaban a morte. O sea que por aquello que querían, lutaban a morte. No era simplemente intrigaban con a morte dos outros. No, eles propios lutaban a morte. E nos seríamos capaces de lutar a morte por algo, o seríamos capaces de viver entera vida por algo, por un mamisao. Entonces vemos que son dos mundos que no se... son épocas diferentes. Bueno, vamos con Alfonso Enríquez, templario. A Orden do Temple, cuando está en plena... cuando prácticamente no secreta, más cuasi secreta, o sea, cuando no hay más de 30 cabaleros o 40 en todo, na Francia y en todas partes, en Portugal acompañan, un grupo de ellos ya está a acompañar a Alfonso Enríquez. Esto es también un poco misterioso. A un historiador, creo que inglés, que fala de que en la realidad Portugal fue diseñado pelo Temple, diseñado pela Orden do Temple Internacional como una experiencia tipo de laboratorio
para eso, evidentemente hai que conseguir terra propia. Con unha terra nova, tirada dos musulmanes, evidentemente, nesa época, poder crear unha sociedade inspirada por os principios templarios, onde os templarios tivesen moita importancia. Eu non sei se isto é así ou non, mas é evidente que ten moita importancia. O facto de que viesen de Borgoña, o propio Hugo de Payens era familiar de Alfonso Enríquez, e o mismo Bernardo de Claraval, y cuando, antes de que Hugo de Payens esté a pedir a Bernardo de Claraval que faça unha especie como de libelo de propaganda para que a gente entre no temple, que foi o famoso elogio a milicia cristá, o elogio a milicia do temple, que o discurso, ¿no? O discurso de, é como dicir, sé templario, é o mellor que podes facer na tua vida. Un discurso excelente. Ademais, antes de que fixese eso, e a propia regra da orden, que foi feita por Bernardo de Claraval, ya había templarios en Portugal. En 1129 aparece unha renovação de un acta do asao do Castelo de Soure que tiña ya doado Dona Teresa, a mãe de Alfonso Enríquez, mas é que son moito cedo. O sea, eso é estaban quasi no período dos 9 anos que os templarios estiveron no Templo de Jerusalén, justamente depois. O que quere dizer que había gente que veio desde Francia e estaba con Alfonso Enríquez e que eran templarios. E os templarios tiveron unha importancia enorme. E a orden templaria é a única que se sabe, pelo menos, que existen documentos ou que eu coñeza, que o propio Alfonso Enríquez se declarou irmão na orden. A un texto que o profesor Pablo Lusao ten escrito en varios libros, e ele ten investigado bastante este tema, que é de Reno Basao, do asao do Castelo de Soure, e justamente estamos a falar, a carta de do asao é de 13 de marzo de 1129, pensen que 129, a data aproximada 1111, a data do nacimento de Alfonso Enrique, 1111, o sea, tiña 18 anos, 19 anos. Estaba recién a gobernar. E dice, douvos e concédovos o tal castelo con todos os seus foros que son e foren para que vos o teñáis firmemente e todos os vosos sucesores para sempre, e esta do asao faso non por mando ou persuasado de alguén, mas por amor de Deus e por remedio da miña alma e do meu país e pelo cordial amor que vos teño e porque en a vosa irmandad e en todas as vosas boas obras soy irmão. É o infante don Alfonso con a miña propia, aínda non asina como rex portugalensis, o sea, aínda non asina como rei, asina como infante don Alfonso, do libro dos mestrados. Entón, claro, é posible que el fose, el como rei non podía pertencer a unha orden e depender de, o sea, el non podía depender do grande mestre, eso era inconcebible, era un rei, o era conde, e además con ínfulas, o sea, con camiño para ser rei. Mas que él se formou quizás nos coñecimentos, nas disciplinas, na mística, ou que teve colaboradores ou unha grande amizade, ou que en certo modo él non podía facer os votos propios da orden do temple, mas quería ser dela porque sabía que nesa orden había unha saiva mística moito especial. A orden do temple era especial. En certo modo sirvió, ainda que non a primeira, mas sirvió casi de paradigma para a outras órdenes monástico-militares, mas todas concordaban que a orden do temple era diferente, había algo nela. O sea, os votos eran moito semellantes, as condições de luta contra o infiel era moito semellante, o proteger os camiños, os hospitalarios e templarios sempre estiveron aí como ayudándose, mas en concurrencia, en certo modo, mas é fácil pensar que os templarios tiñan unha formação secreta. O sea, que había unha especie como de libro ou instruccións orais ou ensinamentos ou misterios ou algo que os tornaban diferentes. O sea, o efecto dun templario nunha batalla naquela época era sorprendente. Me lembro, e conto moitas veces nas miñas aulas na Nova Acrópole, de como na guerra en Mallorca, creo que era Jaime II, cando ten que conquistar Mallorca, fixeron unha festa porque entraban no exército 3 templarios. O sea, e iso era a garantía da victoria. En medio dun exército de 1000 soldados,
3 templarios? Pues, es que eles se regían traballaban de unha forma diferente. Por exemplo, nesta época a xente seguía moito, por un lado, a grande lealtad que tiña o rei e o vínculo que facía con ele e a pertenza ao seu propio exército, etc., etc., mas cando aparecía o pánico ou cando aparecía a cobiza, era moito difícil que a xente non se deixase levar pelo pánico ou pela cobiza. Se finalmente esa cobiza terminaba en triunfo, como pasou no inicio do cerco de Lisboa, que habían pactado comenzar unha mañá X e os normandos e os ingleses que estaban juntos non puderon resistir e atacaron. O sea, había a propia tensao eléctrica de antes da batalla. Además, quien chegase antes alcanzaba e era quien ficaba con ela. Se dividieron en 4 sectores y en vez de trabajar en conjunto era una especie como de guerra de razzias. O sea, atacaban, mas no de forma muy coordinada. Eso entre os templarios era impensable. Entre os templarios seguían o estandarte. E se o estandarte se retiraba, eles se retiraban, pasase o que pasase. E se non eran expulsados do temple, con ignominia, ademais. O sea, e se o estandarte non retrocedía, eles non retrocedían, aínda que fosen a morte. O sea, eran dos pocos que estaban disciplinados a enfrentar a morte sin ningún problema faz a faz, porque para eles a vida entera era unha purificación. O sea, a diferencia dos outros, que a vida era unha aventura, o sea, para o resto ou unha posibilidade de obter coisas e de obter rangos, titulação, nobreza, ou riquezas aínda, para o templario que non tiña nada, porque tiña voto de pobreza, de castidade, de obediencia, a vida e posiblemente con os ensinamentos que recibían de carácter oral ou de carácter secreto, a vida era unha purificación. O sea, a vida era o escenario dunha luta interior. Toda a vida era unha guerra interior. E esa guerra interior non importaba que fose na paz ou na guerra, porque a guerra interior era a mesma, simplemente en condicións máis difíciles ou máis fáciles. Entón, para eles ir a morte sería difícil, imagino que para toda persoa, para toda alma ir a morte é un proceso difícil, mas eran extremamente disciplinados e era moito difícil que eles retrocedesen en batalla. Además, eles tiñan legislado que se o enemigo non era 3 veces superior, non podían fugir. O sea, si eles eran 10, si os enemigos eran 29, no podían fugir. O sea, só podían fugir si eran máis de 30. Si non eran máis de 30, no podían. E seguían o estandarte, non fugían cada un pelo su lado lanzando as armas que se corre máis rápido. O sea, era de forma disciplinada. E aqueles que non facían así, ou eran expulsados do temple, ou vivían como caes durante 1 ou 2 ou 3 anos. Como caes significa vivían afastados do temple e comían no sao. O sea, sin maos, comían no sao. Era unha forma de dizer, si tú non és capaz de dominar os tus medos, es un animal. Ben, eso son tempos duros, ensinamentos duros, mas estaban moito, moito ben forjados. Entón é posible que o propio rei quisese tamén viver esa mística e ese amor, que ese outro elemento extrañísimo. O sea, tú encontrabas camaradaxe, espírito de aventura, fraternidade ainda propia de armas, ¿no? De irmãos de armas, en todas as órdenes e en todos os exércitos. Eso forma parte da vida militar, ¿no? Da vida castrense. Mas entre os templos había algo especial. Algo que quizás, como un fogo, que en algún momento quizás se medio apagó, voltó a ascender y que finalmente se apagó, claro, cuando se extinguió a orden. A un poeta guerreiro, que escribió, chamase un texto medieval, un fidalgo portugués que estaba ao servicio de Alfonso X, o sea, ya posterior, rei quasi un século e medio, rei de León e Castela, Gil Pérez Conde, que faz un poema que diz o seguinte: «No é amor en casa de rei, porque o no pude aí achar, a ceia nin ao jantar. A estas horas o busqué, nas posadas dos privados, pregunté aos sus prelados por amor e non o achei, amor con mayúsculas. Ten que o non sabe el rei, que amor aquí non chegou, que tanto engano dele levou. E non veio nin busqué nas tendas dos infansoes e nas dos criasoes. E dicen todos, non sei, perdido é o amor con el rei, porque nunca en hoste ven, mas si dele algo ten, dir vos sei eu onde o busqué, entre estes frades templarios, porque ya aos hospitalarios por amor no preguntaré». había una tensao
entre os hospitalarios y os templarios. ¿Qué dice? Había algo lá, había o amor. Claro, imagino que sin ter vivido eso es difícil imaginar. Debía haber algo, una especie como de comunión mística, una especie como de ideal compartillado más ideal que ultrapasa o que é propiamente humano, entra quasi no reino do celeste. Había algo que facía que os templarios fosen como abellas dunha colmeia. O sea, eran diferentes, generalmente eran como células dun mismo corpo. O chegaban a ter a vivenza de iso por veces, quizás non sempre, mas por veces. E claro, é lógico que él quisese participar desa vivenza. Además, pensen que un dos sus soldados máis importantes é Walden Pais, depois chegou a ser grande mestre da Orden do Temple. Walden Pais lutou con él, non sabemos si era templario, non sabemos si era templario cando era un jovenciño que estaba con o rei, mas si non era, debió facerse, depois se foi para Jerusalén, esteve 5 anos a lutarla, posiblemente en Jerusalén, pelo texto que aparece, que voy a leer ahora, se inició nos misterios, o sea, superó unha proba da alma que se inició nos misterios, eso como entrar nun degrau diferente, e voltou e depois continuou a servir ao rei e ao Sancho tamén, ao fillo, ao seguinte rei, continuou a servir e aínda con muitísimo coñecemento pues, de arte militar, con lealdade. Bueno, os templarios non só tiveron importancia con o primeiro rei, con Alfonso Enrique, sino con os seguintes. Entón, no castelo de Almorol, que foi un dos que, igual que o de Tomar, o de Pombal, o de Idaña Abella, que se fixeron, que foi ordenado a facer na zona para proteger as conquistas, porque o problema da fronteira, da liña de batalla, que a liña avanzaba e recuaba, avanzaba e recuaba, avanzaba e recuaba, o sea, se facían conquistas de castelo, máis rapidamente chegaban expedicións militares e avanzaban e outra vez expulsaban aos que tiñan conquistados. Eso era como as ondas do mar, mas con Alfonso Enríquez ella prácticamente nesa parte até o Tello estableció, fixou prácticamente, e os templarios foron importantísimos para fixar as conquistas. Entre outras cousas, porque eles non retrocedían. Entón, dicía, vocês ten que defender esta posición, e eles a defendían até a morte. Está un texto no castelo, estaba no castelo de Almorol, que diz, e foi trasladado ao castelo de Tomar, é onde está agora, e se pode visitar e se ve, esa lápide está posta lá. Foi ordenado pelo infante Don Enrique que fose levado ao castelo de Tomar, que diz o seguinte: era de 1208 da era do César, o sea, o equivalente a 1170 da era de Cristo. O mestre, isto está en latín, o mestre Walden, certamente de nobre Gerasao, natural de Braga, existió no tempo de Afonso, ilustrísimo rei de Portugal. Abandonando a milicia secular, o sea, que é posible que cando sirvió ao rei estaba na milicia secular e entrou na orden templaria depois, en breve, esta é a frase, en breve se elevou como Lucifer. Bueno, algúns traductores non queren traducir Lucifer e dicen se elevou como as estrelas, se elevou como unha estrela. Mas aquí dice Lucifer, e en latín dice Lucifer. Lucifer é o nome en latino, é o nome en romano da estrela Venus. O sea, o nome de Venus é Lucifer. Existía un papa no século III que era o Papa Lucifer, e non era mao. O sea, non porque fose mao, era porque o mellor título que podía alguén ter era o título da estrela da alba, o sea, de Venus do amanecer. E o propio Jesús é chamado Lucifer en algún momento. Tú que és Lucifer entre o precursor da aurora, o precursor do sol, o San Joan. Entón, elevarse como Lucifer, Venus, nas tradicións mistéricas, é asociado á iniciación. Entón, elevarse como Venus é unha expresión moito específica e é moito fácil que signifique que foi iniciado nos misterios, dito de forma alegórica. Dice, en breve se elevó como Lucifer, por cuanto soldado do templo, dirigióse a Jerusalén, onde durante 5 anos levou vida traballosa. Con o su mestre e seus irmãos entrou en moitas batallas, movéndose contra os reis de Egipto e da Siria,
Como fose tomada a Ascalona, partindo logo para Antioquía, pelexou moitas veces pela rendizao de Sidón. 5 anos pasados voltou entao para o rei que o criara e fixera cabaleiro. Feito procurador da Casa do Templo en Portugal, en Tomar, ¿no?, se estableceu, fundou neste os castelos de Pombal, Tomar, Césere e este chamado Almuriol, Eidaña e Montesanto, que é outro dos castelos dos templarios. Entón, aquí se ve que Walden Pais, que veía ser consellero, protector, un xoven aínda xoven da súa escolla, da súa lesao, finalmente se convirtió en grande mestre do temple. O sea, unha vinculación. O propio Alfonso Enríquez depois va a crear unha orde militar, San Bento de Avís, e aínda se falan algúns textos de outra que é Asa de Prata, mas, bueno, esa orden é moito misteriosa, só aparece nun libro e non há referencias claras históricas, mas creou unha orden. Mas é evidente que, pelo menos na súa juventude, el se sintió templario. E que depois, na maturidade, encargou as obras máis difíciles, o sea, que a repoboação e instalar os mosteiros, fortalezas para defender toda a liña, o fez aos templarios. Como o propio Alexander Herculano diz, esta poderosa asociación de monjes cabaleiros, máis aínda do que obtivera no goberno de Dona Teresa, mãe de Don Afonso Enríquez, ya tiña recibido do rei de Portugal o señorío do castelo de Sera e os territorios que atravesan o Navón e o Césere desde Alta Extremadura, prolongándose para oriente pela Beira Baixa, territorios vastísimos en que os templarios tiñan fundado castelos como os de Pombal, Tomar, o César, Almorol, Idaña e Monsanto. Era a estes homens por ele enriquecidos e cuyo estatuto os obrigaba a combater continuamente contra os infieis, que o rei, incapacitado para vestir armas, o sea, isto ya no final, depois do accidente que teve en Badajoz, lutando precisamente protegéndose do su yerno, de Fernando II de Aragón, no, de Castilla, perdón, Fernando II de Castilla, protegéndose de ele, o cabalo cayó, partió a perna e a partir de aí pues, non pudo lutar máis subido nunha cadeira e ya non pudo lutar como antes. Entón, incapacitado para vestir as armas, confiaba principalmente a defensa das súas últimas conquistas. Qual era o carácter deste rei? Bueno, é difícil saber a fisionomía. Nós temos retratos de él, e agora vamos a ver no final, bueno, aquí aparecen algúns deles, mas non se sabe. Ainda a lápide que se pus, que está no Mosteiro de Santa Cruz en Coimbra, onde estaban os seus restos mortais, eso se fez 2-3 séculos depois, o sea que é moito difícil saber a fisionomía. E na época antiga non se entretiñan en dizer a fisionomía da gente. Isto está ben, é como dizer a persoa a súa alma, é o que faz. Non facían retratos, de dizer, ten o nariz en forma de águia, ten a fronte amplia, ten o queixo. No, a persoa era o que facía. É unha idea moito interesante. Na mentalidade antiga, a persoa é o que faz. Ya está. E o su lugar social, porque eso se nacía ya, e era tamén como unha cárcel, ¿no?, onde uno se nacía, aí estaba, e depois o que facía. O sea, non se daba demasiada importancia a fisionomía. Se pensa, porque cando se abrieron Don Manuel abrió o túmulo para facer unha ceremonia así importante do país, encontraron, bueno, vieron os osos 2,20 metros. O sea, era un gigante. 2,20 metros, si é verdade, porque tamén nestas cousas, os mitos, a historia e o mito está tan entrelazado que é difícil. E dixeron que cando abrieron estaba un xeiro a rosas, e que estaba incorrupto o corpo, e eu non sei se é verdade ou non é verdade. que pode ser, porque esas cousas por veces suceden. Mas o problema é que cando se usa a historia como propaganda e ya nos acostumamos a que a historia se usa como propaganda, gera en nos un escepticismo natural. O sea, o milagro, por exemplo, de Eurique, saber si eso sucedeu ou non sucedeu, os historiadores agora afirman que non sucedeu, porque non há referencia de él
nos textos árabes, generalmente a cousas ten valor cando se cruzan. Cando un texto cristao, outro árabe, e se cruzan, eso é... Mas se non se cruzan e a única referencia é 3 séculos depois, que máis ou menos a primeira referencia ao milagro de Eurique é 3 séculos depois. Además, naquela época, quen se aparecía sempre nas batallas era Santiago. O sea, Santiago era o grande padroeiro, o grande anxo, a grande forza mística que se materializaba nas batallas, e a gente dicía, eu vi a Santiago, o vi o brazo de Santiago con unha espada. Por eso se creou a Orden da Asa de Prata. Era Santiago, só que na batalla de Alcázar-Quibir, como os españois lutaban por Santiago tamén, por Santiago e Sierra España, é a frase dos guerreros españois. Se lle era un problema, un conflicto de intereses, ¿no? Podríamos chamar. Como dois exércitos en luta van a estar os dois pidiendo a Santiago vencer. Entón, aí se sustituyó Santiago por San Jorge. O sea que se usaba, é moito difícil que aparecese Cristo directamente. Por outro lado, unha mentira, aínda 3 séculos depois, que aparecese non só no libro de historia, mas nas inscripções, no século 1400 tanto, e que dixese que tiña visto a Cristo, a cruz, e que o escudo foi feito segundo as feridas de Cristo, e que eso non fose certo, é que existía unha tradición oral. Por eso é difícil, o sea, por un lado, que non se diga nada en 300 anos e non existan referencias cruzadas, bueno, eso faz pensar que quizá non é certo. Mas, por outro lado, esta gente tamén, esta gente non gostaba da mentira, quer dizer, e dentro da familia real debería estar a tradición oral perfectamente clara de si eso fue certo o non fue certo. E si eso non era... Nos imaginamos, por exemplo, un don Manuel que dice, mas como non me contaste nunca isto? O sea, que se encontre con ese facto de que dis que vio a Cristo e as feridas e dis que gañaría a batalla, e entón Alfonso Enríquez dis que non é necesario que te aparezas a mí, que tamén é aposisado de unha audacia, dis, non é necesario, se eu creo en ti, aparécete aos outros para... porque eu non necesito de ti. O sea, ele era moito orgulloso e moito... Son máis os eles que necesitan verte que eu, que ya creo en ti. Más ou menos o que referen que dis. Mas ahora imaginamos un príncipe que se encontra con eso e dis ao seu pai, ao rei, dis, e como nunca me contaste isto? O sea, como nunca me contaste que o primer rei tuvo un avisado? Eso, o sea, que por un lado, a historia pode ser, e os mitos que surgen depois, ou historias entre aspas que surgen depois, é un arma de dois gumes. Porque se é mentira, é unha mentira que a gente que pode dizer, mas que está a pasar cá? E si é mentira, se sabe que é mentira, é terrible, mas se é verdade, porque nunca dixeron. Entón, Alexandre Herculano foi o primeiro que dixo, o milagro de Eurique é unha recreación. E non só, e máis mitos que apareceron lá que eran mitos. As Cortes de Lamego, por exemplo, a Corte de Lamego, aínda que o texto parece realmente que da época, mas parece ser que já foi suficientemente probado que tamén foi feito na época para justificar a restauración e para independizarse de España. Entón, o mito e a historia se misturan dunha maneira que moitas veces moito difícil saber. Mas vamos a ver que dicían os árabes, que dicían de Ibn Enríquez. O carácter de Alfonso Enríquez, él era como a tormenta. Él non era un bon general, era máis bon capitán. Él gostaba capitanear grupos pequenos e facer rachias. E moitos dos castelos aos quais entrou foi, por exemplo, de Santarém, e non só, foi de forma completamente sorpresiva, o sea, como un ataque, como un relámpago. Él era imprevisible, quebraba todos os pactos, si tiña interés en quebrar. Pero o cual non se podía saber se o que ia facer estaba en relación con o que él tiña dito antes ou non dito. Tiña unha constancia e unha tenacidade a proba de todo. Era imposible que fose vencido o seu ánimo. É unha idea moi interesante. É como se ele tivese un amisao, que dicíamos antes das encarnações da historia.
El tiña unha misión. Esa misión era expandir unha terra para os portugueses e facer un reino, que eso é unha misión, eso sí que é unha misión. Non é continuar, é facer un reino. E esa era a súa misión. A súa vida era completamente austera, prácticamente ningún luxo, sempre no caballo de batalla, sempre en situacións extremamente difíciles, mas e a misión, ya está. E toda a súa vida era eso, era facer a guerra desa maneira. A forma de facer a guerra dicen que era como a tormenta. Era como un rayo, era como fillo da tormenta. E unha descripción curiosa para que vean a dois, unha de un análisis que faz do seu carácter Oliveira Marqués, cando escribiu a Historia de Portugal, e outro que fez dun historiador árabe contemporáneo que para eles era como o grande monstruo, o grande dragón. O sea, Alfonso Enríquez era terrible, porque non se sabía onde que ia estar, onde ia aparecer e que ia destruir. Vean a descripción que faz este Ibn Yahib Salat, que está citado por Alexander Herculano. Y refiriéndose a las conquistas de Belata y de Alcácer do Sal, dice Ibn Enrique, dice, o modo como este inimigo de Deus tomou a maior parte dos castelos foi o seguinte. Escollido o ponto de ataque, en noite oscura e tempestuosa, o sea, ya dice, allí en noite oscura e tempestuosa. Eso no, me extraña que sea certo. O sea, soy atacar o castelo cuando había noite e tormenta, é difícil eso. Mas, en certo modo, quizás o escritor captó algo do modus operandi o da alma deste personaje en que realmente, si tiñamos que pôr no escudo algo, casi sería como rayo, ¿no? A tormenta. Ainda que o seu escudo fose as cruz de azul sobre un fondo de prata. Que, por certo, depois Esteban era o escudo de ele e depois o escudo do reino e depois foi o escudo de toda a monarquía, ¿no? E as cores, o branco e azul. Mas eso ven, non é de él, eso ven do pai, do conde Don Enrique. Diz, escollido o ponto de ataque en noite oscura e tempestuosa, saía dunha das fortalezas nas quais usualmente habitaba, levando consigo un puñado de homes de armas resolutos. Chegado ao castelo que ia saltear, era ele quien encostaba a escada ao muro, ele o primeiro a subir. Apenas galgaba as amellas, púñase a escutar para saber ao certo se as sentinelas vigiaban ou non. Obtida a certeza de que os moros dormían, arremesábase a sentinela máis próxima e póndole un puñal aos peitos, constranxía a pasar a palabra. O sea, a palabra para pasar, dice que non pasa nada. Segundo costume, para facer acreditar as outras que non había novedade. Após isto, esperaban ao adarve que tivesen subido en número suficiente os que o seguían, entao, levantando o seu grito de guerra, Santiago, precipitábanse todos dentro do apoasao, pasando a espada sin cesao aqueles que encontraban. E como describen os árabes, mas pensen, ele era o rei é o primeiro que poe, o sea, chega lá sendo rei, o rei de todos, que pensen que Portugal ya tiña un tamaño considerável, o sea, ya era desde o Miño até o Teillo, mas él quería estar lá, él non podía non estar lá, mas se dice que os exemplos arrastran, ¿no? Que as palabras ensinan e os exemplos arrastran, él arrastraba a súa gente con a súa heroicidade, era increíble, era o primeiro en pôr a escada, él subía o primeiro, enfrentaba o perigo o primeiro e, bueno, e depois atacaba como un relámpago. Agora Oliveira Marqués, ya estamos casi no final. No, Marqués no, Oliveira Martins, en que estou a pensar. Oliveira Martins. Diz, ya amaestrado no oficio de reinar, o mozo príncipe reunía as condicións necesarias para consolidar unha independencia até ali precaria. Era audaz, temerario mesmo, pessoalmente bravo, cualidad non tan común como a moitos parece. Fraco general ao que se ve, sempre as batallas feridas con as tropas leonesas, perdeu a sempre, era feliz guerrillero. Fraco general. Él non era para conducir un grande grupo de 10.000 soldados y controlar todos los tempos, o sea, que fose... No, él era atacar como un rayo, o atacar como os lobos. De facto, cuando esteve en Lisboa, teve muchas dificultades para organizar o cerco de Lisboa.
Fraco general, ao que se ve, porque as batallas feridas con as tropas leonesas perdeu sempre, era feliz guerrilleiro. Capitaneando un trozo de soldados, caía de improviso sobre un lugar e a furia irresistible do ataque deule a maior parte das súas victorias. Nem a grandeza das empresas o asustaba, nin as distancias o impedían de acudir a tempo, do extremo norte quase ao extremo sul do país. Estaba continuamente dun lado para outro. Caía como un rayo, camiñando rápido e imprevisto. As dotes militares reunía outros non menos valiosos, dada a precaria situación en que se aposara do reino. Era seco, astuto, fríamente ambicioso, sin quimeras, sin ilusiones. Era un espírito, dice él, de Oliveira, mediocremente práctico e iso facía boa parte da súa forza. Mal dos políticos ao mesmo tempo apóstolos. Como a tenra haste que verga a máis leve brisa no canavial, así Afonso Enríquez, sin rebusos, obedecía logo que a sorte le era adversa. Pasada a tormenta, erguíase, e a facilidade astuta con que se humillaba respondía logo a teima pérfida con que se rebelaba. Isto facíao indomável. Tiña o que quer que é de fugitivo na súa política e no modo por que facía guerra. Obicuo militarmente, era na guerra un proteos, un gigante que se transformaba en todo. Os seus enemigos leoneses sarracenos non achaban por onde prendelo. Submiso e humilde desde que era vencido, suscribía a todas as condições, asitaba todas as durezas, para logo mentir a todas as promesas, rasgar todos os tratados, con unha franqueza ingenua, unha simplicidade natural que chegaba a espantar mismo a Edade Media. Na Edade Media eso era normal. Mas ainda na Edade Media dixían, mas isto, o que isto? Nin bríos cabelerosos, nin sentimentos de familia, nin odios persoais, nin vinganzas estupendas, ninguna quimera, ninguna grande ambición, ningún poético sentimento enxía na súa cabeza estreita, dice Oliveira, e enteramente ocupada pela idea fixa de consolidar a súa independencia. É que ele era totalmente obstinado na súa misión. O predominio absoluto dunha idea práctica, servida por unha inteligencia lúcida, por un carácter sin nobreza e por unha valentía probada, tornábanno invencível aínda mismo cuando batido. A súa teima facía o semellante unha lámina de aso, un instante vergada por un esforzo momentáneo, logo distendida e libre, imposible de manter curvada, desde que foi solta. O seu pensamento tiña a tenacidade da mola e non a rilleza do bronce nin o peso de xumbo. Vivía dentro do seu Portugal como un jabardo no seu refollo. Asaltado investía, despedazando todo con as súas fortes presas. Perseguido fuggía. Non tiña a nobreza do león, nin a ferina astucia do tigre. Poseía a bronca pesada, mas experta bravura do jabal. Está a descrição que faz Oliveira Martins. Bon, en certo modo, eu acredito que este personaje, e a historia o demostra, é o que podemos chamar unha encarnación histórica. O sea, él desde que era moito joven, posiblemente desde crianza, con a educación de Gasmoniz, él asumió a súa misión e desde ese momento, até que morreu con 74 anos, prácticamente esteve, pues, 74 anos, máis de 55 anos a lutar e a lutar e a lutar e a lutar e a lutar. Mas gracias a esa luta, en certo modo, se abriu un espazo que permitió o futuro. O futuro van a ser depois todas as dinastías e toda unha nova sociopolítica, unha nova mentalidade, un novo avance da sociedade por camiños por veces tortuosos e por veces parecen oscuros, mas que, en certo modo, foi un dos que movió a roda da historia. Estas encarnações son os que moven a roda da historia. Entón, creo que é un bon personaje para comenzar neste ciclo de encontros con a historia, aquel que movió tan audazmente a roda da historia. Muito obrigado.